boas tardes, señoras e señores. Saudámolos desde a vila luguesa de Viveiro, cando son as 7:44 minutos do serán deste día de Venres Santo, no que a Televisión de Galicia lles vai ofrecer en directo unha das procesións máis singulares da Semana Santa vivariense, a procesión do Santo Enterro. Como poden comprobar vostedes nestas imaxes que lles estamos a ofrecer, as estreitas rúas medievais da vila de Viveiro están totalmente ateigadas de xente que, movida polo fervor popular tan arraigado entre o noso povo, acuden a contemplar esta fermosa procesión do Santo Enterro. Como todos os anos, contamos coa inestimable compañía do Padre Isorna, que nos comentará outros aspectos desta procesión do Santo Enterro de Viveiro. Boas tardes, Pai Isorna. Boas tardes, Paseda. Agora estamos a ver unhas imaxes de Viveiro, esta fermosa vila da Mariña Luguesa que descansa agarimada polas augas do Cantábrico, na ribeira do monte de San Roque e do monte do Castelo, e que hoxe se ve totalmente invadida de forasteiros que acuden a contemplar unhas procesións da Semana Santa famosas a toda Galicia, toda España, xa que estes festexos relixiosos que poderán ver vostedes en breve están declarados de interese turístico nacional. Unhas fermosas panorámicas da ría de Viveiro na que nos atopamos agora mesmo para ofrecerlles en directo a procesión do Santo Enterro. Hoxe, amigos e irmáns, nesta tarde de Venres Santo, aquí en Viveiro, estamos a vivir e a contemplar emocionados o esplendor e a solemnidade da nosa Semana Santa. Como sabemos, día unha testemunha moi forte de necesidade de cultura e de fidalguía fixeron e están a facer desta cidade da Mariña Luguesa unha das cidades máis esgrevias na historia das nosas. Queremos deixar que sean os vivaces implicados na organización da Semana Santa que nos lles expliquen a vostedes máis aspectos interesantes deste acontecemento. Para iso, imos lles ofrecer unha reportaxe cunha serie de entrevistas que comeza cunhas verbas do alcalde de Viveiro, César Aja. O significado que ten a Semana Santa para Viveiro pódese desdoblar en tres aspectos. Un é, en primeiro lugar, o tradicional, a conservación da tradición. Outro é o religioso, é todo o que se difunde sobre toda a zona da Bisbarra de Viveiro e incluso de outros concellos próximos á nosa localidade. E outro é o turístico. Con respecto ao tradicional, hai que ter en conta de que xa na Edade Media existían vestigios desta Semana Santa viveirense. Semana Santa que foi conservada polos dominicos e polos franciscanos, e despois, ca desamortización de Mendizábal, estes conventos desapareceron daqui da cidade, e foi o povo que estaba inmerso nesta fe, que estaba inmerso nesta tradición e nesta religiosidade, o que conservou todas estas procesos e todas estas tradicións antergas da nosa zona, e que hoxe se siguen transmitindo e aumentando. A prova é que xa no ano 86 fixemos xestións para conseguir que fora de interés turístico nacional, cousa que se logrou a través do Concello e a través tamén de todas aquelas cofradías e de todas aquelas parroquias que colaboraron moi intensamente e moi ao paralelo con nós e nós con eles. En canto ao religioso, é evidente que hai un sentimento que cada vez vai aumentando máis dentro da xente da nosa cidade e que vai encalando, dando ondamente en toda esta xente. E no turístico, sempre, en outras fechas, principalmente no verão, pero agora en Semana Santa, vemos que se vai incrementando, que se vai acentuando o número de visitantes que nos temos, o cual significa uns ingresos importantes para a hostelería e, por suposto, toda a repercusión que ten no noso comercio e na nosa pequena industria. Por tanto, considero que é de gran importancia para toda a nosa zona o incremento o desarrollo da nosa Semana Santa por todos estes valores que ela conserva.
As procesións da Semana Santa discurren polas estreitas rúas do vello casco urbán de Viveiro, marcado polo perímetro das desaparecidas murallas que rodeaban a vila. As imaxes son blanco das miradas de miles de persoas. En maio de 1944, un vivariense acudía a Santiago de Compostela na busca dun escultor que tallase unhas imaxes para a Semana Santa de Viveiro. Aquel home era Francisco Fanego, quen agora nos fai unha reseña das actuais cofradías vivarienses. As cofradías, propiamente ditas, son tres cofradías. A do Rosario, que é a máis antigua, que foi fundada polos padres dominicos, desaparecidos cando a desamortización. Hai a da Terceira Orden, foi fundada polos franciscanos, e posteriormente, xa no ano 45, fundouse a cofradía do Santo Cristo da Piedad. Ahora ben, estas cofradías a vez teñen as súas filiales. Por exemplo, a cofradía da Terceira Orden ten a filial da Jufra, que é fundada polos jóvenes franciscanos. E a cofradía da Piedad ten a vez tres hermandades máis, que ten a Hermandad do Prendimiento, que foi fundada esta cofradía foi fundada no ano 45. Dous anos despois fundouse a cofradía do Prendimiento, que foi sobre o 47. E no 48 ou 49 aproximadamente fundouse a Hermandad das Sete Palabras. E posteriormente fundouse a Hermandad da Santa Cruz. É difícil adiviñar a verdadeira orixe das procesións da Santa vivariense, que datan do século XIII. Por aquel entonces, nos tempos de San Francisco de Asís, a mellor forma de amosarlle ao pobo os misterios religiosos era precisamente a través das imaxes, a tamaño natural, das esteas culminantes das Sagradas Escrituras. Era unha didáctica directa, contundente, que afondou no sentir popular ata o punto de permanecer imborrable a través dos séculos ata os nosos días, en forma destes pasos procesionais. O párroco de Santa María, don Antonio García Mato, é tamén vicario da Cofradía do Santísimo Socorro, unha das máis antigas de Viveiro. Pois a Cofradía do Rosario é característica da Orden de Santo Domingo, que foi a que propagou sobre todo a devoción do Rosario, e tiñana establecida aquí en Viveiro, dícese que xa desde a Avenida dos Padres Dominicos a Viveiro, que foi polo siglo XIV. Esta cofradía, pois, desde moi antigo, viña celebrando pola Semana Santa, pois, no Viernes Santo, a procesión do Santo Entierro, ademais do Domingo de Ramos, que tamén era unha procesión importante, que tamén estaba a cargo da cofradía esta, do Santo Entierro, e do Domingo de Resurrección, que chaman un cuento de resurrección, que se facía ao redor da iglesia de Santo Domingo, o convento de Santo Domingo, antiguamente, agora faise ao redor da iglesia de Santa María, porque foi trasladada a cofradía dos dominicos ao marchar de Viveiro, e demolerse o convento no ano 1851, foi trasladada á parroquia de Santa María. Por iso a parroquia de Santa María, ao ter establecida ali a cofradía, fai os mesmos cultos que facían antiguamente os padres dominicos. Impresionantes imaxes das figuras articuladas que, co seu movimento, mergullan ao público que enche as rúas no fondo sentimento de piedade que inspiran estas procesións da Semana Santa de Viveiro. Unha vez máis en directo desde Viveiro, cando son as 7:53 minutos, para transmitirlles unha procesión a do Santo Enterro a piques de salir agora mesmo da igrexa de Santa María, e coa cal estaremos en breve. Pero en principio imosles amosar a vostedes unhas imaxes que tomamos esta mañá aquí na vila de Viveiro, que correspondían á procesión do Santo Encontro. Imos dar paso a estas imaxes que foron, xa lles decimos, grabadas esta mañá, a igual que a reportaxe que lles ofrecimos hai escasos momentos. Aquí contemplamos a Noso Señor na primeira caída. Toda a xente que está na plaza sinto unha devoción moi grande, escoitando ao predicador, que neste caso tamén é un franciscán de Santiago, o padre Gaspar, e está explicando as caídas do Señor. O Señor se levantouse e agora inicia de novo
o camiño pola Rúa da Amargura. Neste intre asómase a presencia de súa nai, ben chorando, chea de pena. Como non ha de chorar unha nai vendo sufrir desta maneira ao seu fillo? Achégase a xunta del, dalle un abrazo. É impresionante, Padre Isona, ver estas figuras articuladas en movimento, dan moito máis realismo. De feito, a xente que está contemplando, pódese decir que o está vivindo totalmente. Vivindo, naturalmente, porque todo o movimento ten unha expresión de vida. Isto foi, como sabemos, pola mañán, na procesión que chamamos do Santo Encontro. Interveñen nesta procesión do Santo Encontro as figuras de a Verónica, de San Xoán e da nai de Noso Señor. Neste intre estáse achegando ao Noso Señor precisamente a Verónica. Vemos unha vez máis a nai de Xesús, a Virxen María, enxugando o seu pranto cun pano ante esta terrible imaxe do seu fillo cargando coa cruz camiño do Calvario. Sí. Aquí temos un plano da Verónica. Insistimos en que esta imaxe de unha procesión celebrou esta mañá a partir das 10 da mañá aquí en Viveiro, e da cal para vostedes antes de presentar a procesión que va a mostrar a Verónica que volve despois de secar a suor do de Xesús co seu lenzo, quedou presa anciana do Noso Señor. E agora estamos xa en directo unha vez máis nas rúas de Viveiro para ofrecerlles xa esta procesión do Santo Enterro que está xa saindo da iglesia de Santa María. Esta é unha procesión que sae do adro da parroquia de Santa María e despois discurrirá por diversas rúas de Viveiro. En principio pasará pola rúa Irmáns Vilar Ponte, ese é o nome que se dá agora a esta rúa, Irmáns Vilar Ponte, porque é unha rúa que tivo un montón de nomes. Antes chamábase Rúa do Sol, chamouse tamén Rúa de Arriba e tamén se chamou Rúa de Calvo Sotelo. Agora, insistimos, é a Rúa dos Irmáns Vilar Ponte. A continuación, a procesión pasará pola avenida de Cervantes, que antes era chamada Costa de San Francisco, porque parece ser, Paisona, que é unha rúa que pasa perto do convento de San Francisco. Perdido, ao lado mismo, a beira do convento de San Francisco. Unha vez que a procesión pase pola avenida de Cervantes, chegará á rúa Margarita Pardo de Cela para chegar despois á Praza Maior e subir á rúa Pastor Díaz, que popularmente é coñecida pola Rúa de Abaixo. Pasará despois á rúa Almirante Chicarro, que tamén era chamada antiguamente Rúa da Zapatería, é unha lembranza dunha rúa gremial. A continuación irá pola avenida de Lourdes para rematar no punto donde empezou, que é no adro de Santa María. E vemos xa, unha vez ubicados nos lugares polos que vai discurrir a procesión, a cruz guía, a cruz parroquial que vai abrindo esta procesión, e que é unha cruz que ten a súa historia, non é así, padre? Pois sí, ten unha historia moi fermosa. Sabemos que esta cruz data do século XVI. Contounos don Antonio, o abade desta feligresía, que data exactamente do ano 1563. É unha cruz de plata, fermosísima, foi labrada polo lateiro de Lugo, Pedro Rodríguez Blanco, e nas grandes solemnidades da parroquia é sempre que inicia as procesións, sobre todo na festa doxe, na festa do Santo Enterro e tamén na festa do Santísimo Corpus Christi. Ao lado dela alzase dous ciriales, tamén son de plata, e estos datan do século XVIII. Perteneceron estos ciriales á Cofradía do Santísimo Sacramento. Esta cruz, todos os feligreses da parroquia de Santa María precianse do valor tan grande histórico e artístico que ten. Nos admirámola hoxe
E realmente dalle unha grande solemnidade á procesión que acaba de iniciarse no adro de Santa María. Procesión que se abre pola cruz guía, seguida por unha banda de tambores, e unha primeira sección desta banda de tambores que está distribuída en 6 partes, e agora xa vemos a primeira das imaxes que compoñen esta procesión do Santo Enterro, e trátase concretamente da imaxe de María Magdalena. Imaxe de María Magdalena que saleu das mans do escultor valencián José Tena. É unha imaxe que foi encargada no ano 1907 e estreada en Viveiro por primeira vez en 1908. A figura de María Magdalena na procesión de Santo Enterro é unha figura que enche de colorido esta santa procesión, porque ben sabemos cal era o amor fondísimo do seu corazón de muller tiña María Magdalena ata noso Señor Xesucristo. Ela, eu seguro que era capaz por Xesucristo de dar a vida, porque amaba de corazón, fondamente. Te ven o Señor, ao resucitar, lle amosou canto ela apreciaba, canto ela estimaba. Ela, ben sabemos, que no día da resurreición foi a primeira evangelista femenina que tuvo o Señor neste mundo. Seguindo a imaxe de María Magdalena vemos aparecer xa a San Xoán Evangelista, outra imaxe tamén do mesmo escultor, do valenciano José Tena, que ao igual que a imaxe da Magdalena foi estrenada aquí en Viveiro no ano 1907. Son pois imaxes que datan de principios de século. Como poden observar vostedes, señores telespectadores, as rúas de Viveiro están totalmente ateigadas de público, dado que esta é unha das procesións que máis arraigo, que máis fervor popular ten nesta cidade de Viveiro. Un novo estandarte dentro desta procesión cando está xa discurrindo por unha das rúas que é concretamente a de Irmáns Vilar Ponte. Antes falábamos dunha das rúas polas que vai pasar a procesión, que era a rúa da Zapatería, que era como se lle coñecía popularmente, agora é a rúa Almirante Chicarro. Hai que dicir que os gremios tiñan moito arraigo na cidade de Viveiro, concretamente eran o gremio dos mareantes, o gremio dos carpinteiros, dos canteiros, dos ferreiros, gremio de zapateiros e curtidores, que era o que daba nome a unha das rúas polas que discurrirá a procesión. Tamén había o gremio dos sastres, texedores, tundidores, cordoneiros, etc. etc. Vemos xa o paso de San Xoán levado polos seus porteadores, que como xa dixen é unha estatua, unha figura que data de principios de século. San Xoán, ven do Calvario. Tamén María Magdalena, filla do Calvario. E agora van dereitos ao sepulcro. Van a realizar o que chamamos o Santo Enterro do Señor. Aquí vemos a figura de San Xoán, o home fiel, o home que dou todo por Xesús, o home que tamén recibeu de Xesús o regalo máis grande que podía neste mundo recibir, o regalo de súa nai. El, na cruz, ao morrer, deixoulle aquel testamento de amor, o testamento de deixarlle a súa propia nai. Fillo, aí tes a túa nai. E na persoa de San Xoán, amigos e irmáns, todos estamos simbolizados, todos os homes da terra. El representanos a todos nese amor infinito que o Señor no seu corazón ten a toda a humanidade. Nós, cando veamos a un home, podemos pensar
Pensando en min e falando de San Xoán, o Señor doume a súa propia nai. Non estamos orfos no mundo, nunca estamos orfos, porque sempre temos a compañía do amor de Deus. E Deus quiso simbolizalo nos fillos en San Xoán, e nas nais na súa propia nai. Fillo, aí tes a túa nai. Vemos unha vez máis a cruz guía. Este é unha nova toma desde outro ángulo desta procesión, unha nova rúa destas estreitas rúas fermosas que son de Viveiro, unha cidade medieval que en algún tempo estivo circundada por unha alta e ancha muralla, unha muralla que tiña 6 portas e 4 portillos que daban acceso a esta cidade de Viveiro. As rúas estreitas, as empinadas costas, as iglesias dan idea da súa orixe medieval. Unha fermosa cidade totalmente abarrotada de visitantes, e non nos cansamos de insistir porque son miles e miles as persoas que están visitando Viveiro nestas datas. De feito, as 1300 prazas hoteleiras das que dispón esta vila atopábanse totalmente saturadas nestes días. Tamén desde os balcóns a xente participa desta procesión de Semana Santa. E como podedes comprender, a xente velliña, a xente maior que non se atreve a salir á rúa. Pon os ollos cheos de amor no paso das figuras que van pasando por estas rúas. Agora, neste intre, é figura de San Xoán. Leva mal levantada, parece que vai indicando un camiño, e parece hasta tamén que nos está bendicindo a todos. Parece que nos está cantando amor que el tiña no seu corazón a noso Señor Jesucristo. Sección de tambores que vai marcando o paso desta procesión do Santo Enterro que lles estamos a ofrecer en directo desde Viveiro cando son as 8:06 desta serán de Venres Santo. Detrás da imaxe de San Xoán veremos aparecer o estandarte das 7 palabras que tamén forma parte desta solemne procesión. Esta é a figura fermosísima de María Magdalena. Estamos contemplando-a desde outro plano da cidade, das rúas. A xente non se cansa de mirar, de ollar para unha imaxe tan fermosa, tan devota, tan chea de pena. Ela sabe onde vai e sabe de onde ven. Ven do Calvario, ven do Gólgota. Ali escoitou tamén elas palabras que noso Señor Jesucristo lle dirixeu, aquelas 7 palabras a seu pai, aos ladróns, aos pecadores, aos homes bons e aos homes malos. Lle dirixeu a súa nai, muller, aí tes o teu fillo, fillo, aí tes a túa nai. O corazón de Xesús abreuse no Calvario hacia o ceo e tamén mirando a terra. En esa ollada del estamos todos estamos metidos nos ollos amorosos de Cristo. El mirou para toda a humanidade hoxe cunha mirada de salvación. María Magdalena, todos esos sentimentos, as verbas de Xesús, os pensamentos de Xesús, os xestos de Xesús, levamos no seu corazón. Ben podía ser ela un evangelista de Xesús. Sabía como vivía Xesús, como amaba Xesús, como perdoaba Xesús, como morría por nós Xesús. Que corazón cheo de historia de salvación, o corazón de María Magdalena. E aquí vemos achegarse xa, digamos, ao paso máis significativo, máis importante, máis trascendente desta procesión do Santo Enterro. Trátase
do corpo de Cristo iacente e o popular Santo Cristo das Penas, o que estamos vendo rodeado por 4 anxos que porta unha lanza, unha esponxa co que se lle enxugou a sede a Xesús, e portan os símbolos da súa morte. Esta é unha obra do valenciano José Tena que, segundo conta a tradición, visitou numerosos hospitais e incluso depósitos de cadáveres para conseguir este impresionante realismo da imaxe do corpo de Cristo morto. Os anxos, a tamaño natural, ao igual que a figura de Cristo, portan a esponxa, a lanza, a coroa de espiñas e tamén o lenzo da Verónica. Tamén neste paso hai presencia dos artistas composteláns, porque así como o Santo Cristo yacente foi esculpido por aquel gran imaxineiro valenciano Xosé Tena, en cambio os anxos que están nas 4 esquinas deste trono foron realizados no obradoiro de Rodríguez Puente, no obradoiro de Santiago. Isto máis tarde, alá polo ano 1954. En troques, a imaxe do Santo Cristo foi realizada, como acaba de dicir Luis Maceda, no ano 1908. A procesión continúa o seu percorrido polas rúas de Viveiro. Rúas, como xa lles indicamos, Irmáns Vilar Ponte, que é a primeira pola que se encamiñou nada máis saír do adro de Santa María, continuando pola avenida de Cervantes, pola rúa Margarita Pardo de Cela, ata chegar á Praza Maior, onde se enfilará pola rúa Pastor Díaz, a rúa Almirante Chicarro, para despois ir á avenida de Lourdes e rematar unha vez no punto onde empezou, no adro de Santa María. Esta é a imaxe de San Xoán, que vai precedida polo estandarte da Santa Cruz, e detrás da cal vai o estandarte das 7 palabras. Todas elas forman parte da procesión do Santo Enterro que a Televisión de Galicia les está a ofrecer en directo cando son as 8:11 do serán desde a vila luguesa de Viveiro. Vemos unha vez máis, desde a parte posterior esta vez, o corpo de Cristo iacente. Un impresionante silencio o que sobrecolle a esta multitude ao paso do corpo ao tamaño natural de Cristo. Como non nos cansamos de repetir, unha obra do valenciano José Tena, que para lograr un realismo perfecto na súa obra visitou numerosos hospitais e incluso depósitos de cadáveres para conseguir facer un corpo morto, neste caso de Xesús, totalmente perfecto. E agora vemos xa, tamén formando parte da procesión, unha escuadra romana capitaneada por un centurión e seguida por uns soldados, detrás da cal van uns nenos que portan os atributos da morte de Xesús. Levan uns dados cos cales os soldados se xogaron as roupas do Noso Señor, levan os clavos cos que foi pendurado da cruz e levan tamén aquel carteliño coas siglas INRI que colocaron derriba da cabeza do Noso Señor. Aquí temos os centurións, o centurión que preside nada menos que os soldados, que visten igual dunha maneira semellante a como vestían os soldados no tempo de Noso Señor. Hai que dicir que a indumentaria, as corazas, os cascos, foron feitos nada menos que en Madrid, na Casa Cornejo, unha casa especializada en realizar esta indumentaria. En cambio, as lanzas e os escudos foron feitas na escola de Burela que dirixía o señor mestre Xosé Veiga Gandía, aquí perto de Viveiro, e que realizan realmente unha función maravillosa nos rapaces que están tomando parte nesta procesión. Eles van
van cunha emoción, cun gusto de facer de soldados, que toda a xente que os contempla admira nos seus rostros a ledicia que sinte nos seus corazóns. Agora mismo podemos admirar a presencia da imaxe de Nosa Señora dos Dores, unha imaxe moi fermosa. É unha imaxe que foi feita, foi realizada no Obradoiro do famoso imaxineiro compostelán Xosé Rivas. Esta imaxe ten coberto un palio, mellor dito, un manto fermosísimo, de terciopelo, moi fino, que foi bordado en plata no ano 1987 polas Clarisas de Monforte. O rosto de Nosa Señora, se o contemplamos de preteo, é un rosto cheo de pena. O escultor Xosé Rivas era un escultor mariano, un escultor que sabía poñer nas imaxes unha doçura, unha piedade, unha tenrura, unha finura tan femenina que non solamente nesta que contemplamos aquí, senón nas outras que fixo e que están moitas igrexas de Galicia, como podedes pensar na que está en Cedeira, que se chama Virxe do Mar, na que está en Combarro e noutros moitos lugares. Todo o mundo que contempla estas imaxes de Rivas di, que home tan fino, que corazón tan delicado, o corazón dun artista que estas imaxes facía. Aquí contemplamos o corpo morto de Noso Señor, un corpo que, como fai pouco acabamos de dicir, foi realizada a escultura polo famoso imaxineiro Xosé Tena de Valencia. A realidade desta morte é unha realidade para nós que se converte en vida. Eu recordo que cando contemplaba estas imaxes nas nosas Semanas Santas o noso Castelao, vendo un corpo morto, dicía el, aquí en Galicia nós non enterramos mortos, enterramos semente. Este pensamento que fermoso é pensando en Xesús. Os xudeus cando enterraron a Xesús pensaban que enterraban un morto. Nada deso, enterraban semente viva. E o Señor, o día da resurrección, deulle a dicir co feito dese admirable triunfo del sobre a morte, o que significaba enterrar o corpo de Xesús na terra. Era enterrar a semente máis grande que Deus puxo de vida neste mundo. Eu penso hoxe nese gran Castelao noso que tiña un pensamento tan delido cando contemplaba a Xesús morto. Enterraronte, Señor, enterraronte, coidando que enterraban un morto, enterraban semente. Ti é a semente da nosa vida, ti, Señor, é a semente da nosa luz, a semente da nosa esperanza, a semente do noso amor, a semente da nosa resurrección. Bendita sexa a tua morte, que acaba, que remata en resurrección.
aquí contemplamos de novo outro aspecto, outra faceta da imaxe da Madalena, que vai iniciando, como sabemos, o paso desta procesión. Unha procesión xa Hai que dicir que a imaxe de Madalena, ben, xa lles explicáramos que fora feita polo valencián Xosé Tena, pero hai que dicir que Tena utilizou como modelo para esta fermosa imaxe un cuadro do coñecido pintor Azumbre, un cuadro que se chamaba El regreso del Calvario. Este foi o cuadro que serveu de inspiración ao escultor valenciano para facer a fermosa imaxe de Madalena. Plano desta procesión, seguida con un asombroso silencio por todo o público asistente, un silencio que é sinónimo de fervor popular, un silencio que é sinónimo de religiosidade e un silencio que é sinónimo de forte impresión que causa o paso destas fermosas imaxes polas rúas de Viveiro. Viveiro é unha cidade medieval que ten moita historia, pero poderíamos contarlles a vostedes, señores telespectadores, que Viveiro sufreu dous importantes incendios, un deles no ano 1381, no cal ardeu a maior parte da poboación, e outro no ano 1140, que, aínda que alcanzou grandes proporcións, non foi tan importante como o anterior. Un terceiro no 23 de decembro do ano 1610, que pase que este xa de inferior consideración. Foi, pois, unha cidade reconstruída varias veces dentro das súas murallas e pouco despois, a partir do século XVIII, empezou a extenderse extramuros ata chegar a ser a fermosa vila mariñeira que é hoxe. Viveiro, mar e Viveiro, terra. Viveiro repousando arrolado polas ondas do Cantábrico e Viveiro relixioso que ten unha Semana Santa considerada de interese turístico nacional desde o ano 1986. A procesión continúa o seu percorrido polas rúas da vila. Como xa lles comentamos, saíu do adro da iglesia de Santa María para pasar polas rúas Irmáns Vilar Ponte, Avenida de Cervantes, calle de Margarita Pardo de Cela, Praza Maior, Rúa Pastor Díaz, Rúa Almirante Chicarro, Avenida de Lourdes, para rematar no adro de Santa María, que foi o lugar onde se iniciou esta procesión do Santo Enterro, que a Televisión de Galicia lles está retransmitindo en directo cando son as 8:22 minutos deste serán de Venres Santo. Falaba foi con o meu compañeiro, meu amigo Maceda, de que a xente aquí en Viveiro está moi recollida, moi silenciosa nestas rúas, contemplando o paso da procesión. E é verdade, porque os grandes dores son silenciosos. E nós, cando contemplamos un dor, aquí, na figura da nai, temos casi que quedar caladiños, e caer de xeonllos, caer de rodillas, caer xenuflexos, porque os grandes dores merecen unha adoración pola parte do noso corazón. María Santísima foi a muller, a nai, que sinteu no seu corazón o máis fondo dolor por ver perder a vida do seu fillo no Calvario. E de que xeito veu perder a vida a Xesús, morrendo na cruz. Esta é unha hermosa imaxe de Nosa Señora das Dores, da Dolorosa, unha imaxe do compostelán José Rivas, que data da década dos 40, con un fermoso manto que foi bordado polas clarisas de Monforte. Detrás da imaxe da Dolorosa vai un palio de respeto
seguido do estandarte de orde terciaria, o estandarte do Rosario, unha representación do clero local, unha representación tamén das autoridades civís e militares da localidade, para rematar coa banda de música de Viveiro que acompaña pechando xa estes pasos profesionais. Vamos unha nova imaxe da Virxe das Dores, esta vez iluminada, inda que aquí a noite xa está tendendo o seu manto sobre a vila de Viveiro, iluminada polos focos da Televisión de Galicia, que está a retransmitir en directo esta procesión do Santo Enterro. Grandes e nenos apártanse para deixar paso á procesión. Esta xa é unha imaxe que pertence ao remate da mesma, a última sección da procesión, sección na que desfilan unha representación do clero e representación tamén das autoridades civís e militares da localidade. É unha simpática figura dun pequeno rapaciño que tamén participa da Semana Santa. Normalmente os rapaces, os nenos, aquí en Viveiro, sinten unha emoción extraordinaria a contemplar esta procesión. E non só esta, senón as outras dos días anteriores. Empezando así de nenos de pequeniños a vivir estes grandes misterios da nosa religión, levan iso dentro do seu corazón. E cando son xa xóvenes, cando son maiores, cando son grandes, síntese auténticos protagonistas de estas festas do povo. Isto é un xeito, unha maneira de impregnar a espiritualidade dos pequenos da cultura dun povo, porque todo isto que se realiza aquí ven de atrás, ten un fondo histórico, é unha vivencia dos nosos maores, e os pequenos, ao revivila, transmítenos vindeiros a xente que ha de vir. Viveiro é unha vila de 105 km cuadrados de superficie que conta con 15.200 habitantes. Pois podemos decir, Padre Sona, que prácticamente todos eles están hoxe nestas rúas polas cales está a discurrir a procesión do Santo Enterro para participar aquí en vivo e en directo nesta procesión. Vemos agora unha imaxe das autoridades civís e militares, entre os cales podemos distinguir o alcalde de Viveiro, señor César Aja, e detrás, pechando xa a procesión, a banda de música de Viveiro. Entonces, efectivamente, como ti dices, as 13 parroquias que están insertas no concello de Viveiro hoxe están presentes aquí. E non solamente as 13 parroquias que pertencen a Viveiro, senón toda a bisbarra, toda a comarca desta Mariña lucense. Pola televisión, estou seguro que en toda Galicia, dada a fama que ten a Semana Santa de Viveiro, hoxe estarán prendidos cos ollos nos pasos desta maravillosa procesión. Merece a pena vir a Viveiro, revivir estes grandes misterios nas rúas e contemplar os misterios nestos pasos tan devotos das imágenes que contemplamos. Ata tal punto está considerada importante a Semana Santa vivariense que desde o ano 1986 ten o carácter de interés turístico nacional. Non só son as persoas de aquí, de Viveiro, dos arredores e de Galicia que están presentes nestes actos, sino que acuden de toda España abarrotando totalmente as rúas desta fermosa vila da Mariña luguesa. A procesión continúa o seu percorrido por estas maravillosas, estreitas e medievais rúas de Viveiro. Os estandartes, o sudario que ven atrás, as autoridades,
todos, absolutamente todo o povo está participando desta procesión do Santo Enterro. O redoble da caixa, do tambor e do bombo que imprimen un carácter, un ritmo aos pasos profesionais e que contribúen a dar solemnidade a estes actos. E ata aquí chegou, señoras e señores, esta transmisión en directo da procesión do Santo Enterro encadrada dentro da Semana Santa de Viveiro. Esperando que fora do seu agrado, devolvemos xa a conexión aos nosos estudios centrais de San Marcos. A todos vostedes, señoras e señores, moitas gracias pola súa atención e moi boas tardes.